San Canuto 2017 para todos los presentes. ¡Manifiesto! La situación legal de cannabis es injusta e ilegítima. La política prohibicionista comienza en el año 66, cuando el Estado español ratifica la Convención Única sobre los estupefacientes de la ONU. O prohibicionismo con tendencia política es plenamente ideológico. No se nos prive una sustancia por los seus efectos nocivos, sino por la voluntad de crear un mercado negro lucrativo para los grandes narcotraficantes o estados, recaudar cartos en forma de multas y crear un clima de denominación que nos impida autoconstruirnos como sujetos autónomos, capaces de decidir e que obó para nos mesmos. Os estados adoptan leyes e políticas agresivas a parte productiva da ciudadanía en materia de drogas, sanidad, educación, trabajo e fiscalidad. Con paternalismo hipócrita se nos vende como protectora una medida represiva prohibiéndosenos o cannabis por los seus peligros. Pero o alcohol, tabaco o as drogas da industria química o farmacéutica se nos toleran e promocionan. A intención recaudatoria da lei de tráfico é evidente, pero ademais é unha medida de control social que persigue crear unha sensación de seguridade e desprotección frente aos poderes públicos. Sirva de exemplo o caso de Drogotés. O cannabis é unha planta prohibida, pero non é única. Un auténtico perigo planea sobre nós. A industria agroquímica quere apropiarse de todo o susceptible de ser vendido e comprado. E iso incluye a información genética de seres vivos. Súmase os problemas tradicionais o perigo da aprobación do movimento canábico por parte de multinacionais agroquímicas. Quenes son os responsables? A industria químico-farmacéutica e agroquímica empeñada en negar as virtudes medicinal das plantas en estado natural, entre elas o cannabis. O gran narcotráfico, principal beneficiario da prohibición, xunto cos estados auténticos responsables de manter o status quo utilizando os corpos represivos contra toda a ciudadanía. E que podemos facer entre todas estas causas? Construiramos alternativas e dominación do gran capital, asociacionismo, autocultivo, para propio consumo e a loita máis eficaz contra o narcotráfico e as multinacionais. Creación de sedes de redes de axuda mutua, como plataformas de afectados polas políticas represivas en materia de drogas e organización de protestas. Comunicación con outros movimentos reivindicativos afín, movimentos de liberación de sementes, feminismo, movimentos contra a ilegalización de todo tipo de plantas. Debemos ter claro que non é posible unha solución parcial. Non se pode acabar ca ilegalización de plantas, entre elas a erva, se a industria farmacéutica e agroquímica impón as súas políticas aos gobernos. Non cabe unha reforma parcial dun sistema tan corrupto desde a súa raíz. Creación de bancos de sementes propios. Plantemos cara. Valoremos alternativas máis radicais, de desobediencia civil como a desobediencia fiscal. Neguémonos a pagar multas. Información. É fundamental crear redes de comunicación entre persoas usuarias. Acabar ca ignorancia medrosa promovida polos poderes políticos. Coñecer os beneficios contraindicacións da planta, especialmente os seus usos terapéuticos. En doenças como a esclerose múltiple, a glaucoma, fibromialgia, dor, neuropatía, anorexia e casquería. Ou Parkinson. Ademais, alivia os males productivos pola quimioterapia e recentes estudios contra a mostra ou súa utilidade no tratamento de algún tipo de cáncer. E con isto concluyo. ¡Viva a legalización da marihuana! ¡Viva!